Que tal, saúdos, moi boa tarde, moi boa noite, benvidos a BAV, luns 8 de abril. Xurxo Mariño, moi boa noite. Que tal, boa noite. Bueno, disculpas primeiro porque Xurxo Mariño estaba anunciado para a semana pasada, pero a imputación da infanta Elena entrou en BAV como un elefante nunha cacharrería e tivemos que aplazar esta conversa que estábamos desexando manter con Xurxo. Xurxo é doutor en Ciencias Biolóxicas pola Universidade de Santiago, profesor nestes momentos do Departamento de Medicina da Universidade da Coruña e moitas outras cousas, por exemplo, membro do Grupo de Neurociencias e Control Motor da Universidade da Coruña, eso que se coñece como Neurocom. E a excusa para estar hoxe con Xurxo este libro, Neurociencia para Julia. Quen é Julia, Xurxo? Bueno, Julia son todas esas persoas, calquer persoa realmente interesada en coñecer como funciona esa máquina estupenda que leva aí dentro do cráneo e que dá lugar á súa mente, que dá lugar todas as mañás a que apareza ese eu, ese algo, non? Que todos relacionamos con que existimos. E como se construe ese eu? Porque unha das cousas que se abunda no libro, bueno, temos un mundo, en teoría, fixo, fora de nós, en teoría, e nos percibimos ese mundo, en principio, a través dos sentidos. Como se produce esa traducción do mundo real, en teoría, ao mundo que nos percibimos? Claro, esa é a pregunta que se levan facendo os filósofos e os neurocientíficos de hace bastantes miles de anos. Non se sabe como termina construíndose a mente consciente, pero sí que se sabe, ou agora a inmensa maioría dos neurocientíficos temos moi poucas dúbidas de que o eu, a mente consciente, é o produto de un montón de millóns de neuronas que todos levamos aí dentro do cráneo, de neuronas e de outras células que se chaman células gliais. Sabemos que se produce porque se unha persoa, por exemplo, perde, así, en algún accidente, pois parte das súas neuronas ou por algunha enfermidade neurodegenerativa, cambian as súas capacidades cognitivas. Pero como esa actividade termina producindo todos os días, esa mente consciente ainda é un reto importante da neurociencia. Bueno, imos falar de neuronas, enseguida imos ver un pequeniño vídeo inspirado neste libro, pero supoño que xa polo título do libro a túa intención cal era? Supoño que traducir algo complicadísimo que vos os sabios sabedes, pero que a xente normal como a min o mellor non comprendemos tanto. Supoño que era a intención inicial deste libro, non? A intención é contar dunha maneira moi sinxela, así como se yo estuviera contando a alguén na barra dun bar, pois que sabemos ou que cousas sabemos con unha certa solidez sobre o funcionamento desa máquina. Porque realmente se poden contar moitísimas cousas sobre o sistema nervioso, é un tema que pode desviarse facilmente hacia cousas místicas ou así con moi pouco sustrato de momento, con moita pouca solidez científica. Por exemplo, é moi típico que saia na prensa cousas como atopada a zona do cerebro que se encarga do enamoramento, por exemplo, algo así, non? Claro que sí que hai indicios de moitas destas cousas, pero esas son cousas que aínda non son sólidas. Entón eu, neste libro, comento o que consideramos que ten unha certa solidez. Evitas esas cousas que, como decías, forman moitas veces parte, non sei se da maxia ou de outro tipo de cousas, pero eres moi prudente cando falas do cerebro, porque aínda sabemos poucas cousas de como funciona o cerebro. Sí, moi poucas cousas. Pensade que todo o que se coñece sobre o funcionamento do sistema nervioso é algo que se empezou a facer nos últimos 50, 60 anos. O primeiro electroencefalograma, que é un sistema, unha maneira moi simple de medir a actividade eléctrica global, foi nos anos 20 do século pasado. Cando a Cajal lle deron o Premio Nobel, en 1906, realmente o que había era moito coñecemento sobre a estructura, a arquitectura, ese entramado anatómico que hai aí, pero sobre a función non se coñecía prácticamente nada porque non había tecnoloxía, non había as técnicas para saberlo. Entón, isto é o que agora podemos comprender en cantidade ínfima, non? Así, coñecemos moi pouco desa función, queda todavía. Estamos falando dunha máquina química, sobre todo, ou eléctrica. Que é o cerebro? É unha combinación desas dúas cousas. É un pedazo de materia física, claro. Pero moito máis que eso tamén. Extremadamente complexa. Calquer célula é unha combinación complexísima de moléculas e de átomos aí entrelazados. O que acontece no sistema nervioso é que é unha cantidade extraordinaria de células interaccionando entre sí. A interacción é metabólica, claro, son sustancias químicas continuamente dando lugar a distintos tipos de reaccións. É unha das reaccións máis interesantes que producen os átomos e as moléculas que levamos dentro
das nosas neuronas e fora tamén é a actividade eléctrica. Tamén producen actividade eléctrica. Comunícanse entre sí mediante unha especie de código Morse, ou máis ben un código de barras, un código binario de información. Entón, as neuronas teñen esa capacidade de enviarse datos unhas a outras e, de algún xeito, producir todo este tipo de fluxo de información e de almacenamento na memoria grazas a que producen tamén descargas eléctricas. Entón, como decías, unha combinación de química e de electricidade. Bueno, neuronas, esas células tan especiais, tan particulares, e non quero asustar a ninguén, pero mentras estamos falando, moitas das nosas neuronas, das que cada un temos no cerebro, están morrendo. Imos velo neste vídeo. En los años 70, Julia tuvo la suerte de que el poeta Juan Agustín Goytisolo le regalara sus palabras. Ahora, en pleno siglo XXI, Julia recibe otro presente, las explicaciones sobre neurociencia de Xurxo Mariño. Este biólogo lucense especializado en neurofisiología descubre a su destinataria cómo funciona la máquina más compleja del universo, el cerebro humano. De él, de nuestro sistema nervioso y nuestro encéfalo, surge cada día nuestro yo. Todas las mañanas, cuando te despiertas, las neuronas de tu encéfalo comienzan a tocar una música nueva, distinta a la que sonaba durante el sueño. Una música de la que emerge la mente consciente, de la que emerges tú. Un tú para el que es imprescindible la memoria. Eres tus recuerdos. Si vuelves a ser tú, Julia, día tras día, es porque tu encéfalo almacena una enorme cantidad de información que puede ser usada para conformar tu yo cada vez que reaparece. Si la memoria nos hace ser nosotros, la imaginación nos hace humanos. La imaginación sin límites es uno de los tesoros más grandes que nos brinda la mente y no debemos renunciar nunca a ella, o perderíamos una parte fundamental de lo que nos hace humanos. Son solo 3 de las reflexiones que Xurxo regala a su Julia, pero en su libro le descubre además que el mundo es una recreación virtual, que los humanos tenemos sentidos ocultos o que vivimos rodeados de cíborgs. Otras 3 razones para leernos las 220 páginas de Neurociencia para Julia, aunque en las 12 horas que nos podría llevar leerlo perdamos casi 40.000 neuronas. Tú no puedes volver atrás, porque la vida ya te empuja. Bueno, por que morren as neuronas? Se temos que estar preocupados por que morran ou é algo bo que morran? Sí, bueno, é algo que pasa con todas as células do corpo. O que acontece coas neuronas é que non se dividen para dar a máis neuronas, entón vai diminuindo de maneira así paulatina o número de neuronas que temos, pero non debe de preocuparnos. A non ser que exista algún problema de algunha enfermedade neurodegenerativa, non debe de preocuparnos porque temos neuronas abondo. É precisamente un exercicio que se pode facer, non? A pesar de que perdemos unha cada segundo, ao cabo pois, de 85 ou 90 anos, ainda temos pois, o 95% aproximadamente das que tiñamos cando éramos novos. E se entrenan as neuronas? Sí, claro que se entrenan. Eso é fundamental. As neuronas temos esencialmente as mesmas. Teñen unha certa capacidade de neuroxénese. Poden, a partir de células troncais, aparecer neuronas novas, pero esencialmente as que temos, aínda que non se dividen, o que sí que se modifica é a súa estructura de conexións, a súa capacidade de contactar con outras células. Entón, podemos facer máis ou menos contactos, dependendo do traballo que lle demos. E, por exemplo, como se entrena o cerebro? Pois facendo calquera actividade destas que nos costan un pouco, non? Calquer actividade que cognitivamente sexa un pouco costosa, pois normalmente vai a producir máis conexións. Por exemplo, pois ler un libro con tranquilidade e tratando de dixerilo e de reflexionar sobre el, ou facendo exercicios como aprender un idioma novo, algo que, según se coñece agora bastante ben, pois exercita e dá lugar a unha cantidade enorme de novas conexións. O bilingüismo é estupendo, por exemplo, non? Sí, e cantos máis idiomas aprendamos, mellor, exactamente. Ou, pois, xogando ao xadrez, non? Que é unha actividade tamén importante, pero incluso actividades que inicialmente podíamos pensar que non son cognitivamente moi exixentes, como xogar aos marcianitos, ou xogar a un xogo de acción, agora vese que son moi productivas dende o punto de vista cerebral. Sí, exactamente, que son moi productivas porque aumentan a velocidade de reacción, aumentan outras capacidades cognitivas que non estaban directamente relacionadas con ese xogo, non? E pola contra,
xogos que se venden como que son moi Moi bons para... estimulantes, non. Pois non, estes xogos que se venden como de entrenamento mental, ata onde se sabe, pois non producen máis entrenamento que facer ben ese xogo que estás facendo. Falábamos antes de mitos. Un dos mitos que supoño que estás aburrido de aclarar é ese de que utilizamos unha pequena parte do cerebro nada máis e que o día que consigamos desenvolvelo na súa totalidade, bueno, pois seremos superhomes. É así? Non, non é así, non. Utilizamos todas as neuronas. De feito, as neuronas que non se usan, se hai células que non teñen unha función moi clara, aí nesta máquina tan complexa, terminan degenerando e morrendo e se quitan de diante, non? Entón, todas as persoas, as persoas que nos están vendo, están utilizando todo o seu sistema nervioso. Outra cousa é que utilicen dunha maneira ou outra. Unha cousa é estar simplemente vendo pasar o tempo... Deixando pasar a vida. Exacto. E outra cousa é estar facendo unha actividade cognitiva exixente que dé lugar pois, a novas conexións, que va dar lugar pois, probablemente a un sistema máis capaz e máis rico. Onde está a intelixencia? Onde reside? Porque hai xente máis intelixente que outros. Teñen que ver ca súa estructura cerebral, ca súa capacidade de conexión entre neuronas, porque hai xente intelixente e xente que non é intelixente. Sí, dúas persoas son distintas porque, aínda que poden ter o mesmo número de neuronas, teñen algo que as fai distintas. Non se sabe, hai varias hipóteses. Pode ser porque existe unha pequena diferencia no número de neuronas, ou grande, non? Pero esencialmente non soe existir moita diferencia, ata onde sabemos. Pode que se deba ao número de conexións. As mesmas neuronas poden producir máis ou menos conexións, e iso parece que sí que pode estar relacionado. Pero despois, hai outras células das que non se sole falar no sistema nervioso, que son as células gliais, que normalmente se consideraba que estaban aí de apoio nutritivo ou estructural, pero agora sábese, ou comeza a saberse, que tamén colaboran no procesamento mental, non? Dan lugar aí a mente. Entón, parece ser que son moi importantes tamén para a inteligencia. E pode estar algunha das claves desa inteligencia nesas células particulares das que falas? Sí, sempre hai unha tendencia a sacar as novas un pouco fora de sitio, e agora acaban de publicarse, hai pouco publicaronse resultados novos sobre un estudo que se leva facendo desde hai moito tempo sobre o sistema nervioso, sobre o cerebro de Einstein. Sí? E parece ser que ten máis densidade de células gliais, estas que digo, que a media, non? Entón, por aí tamén salen estas ideas. O xenio de Einstein podía ter algo que ver con algo eso. que ver. Bueno, ti recolles no libro frases moi chamativas. Por exemplo, esta frase do neurocientífico Rodolfo Ginnas, que dice algo absolutamente inquietante. Los humanos, leo textualmente como está en el libro, nos hemos puesto de acuerdo en una especie de alucinación colectiva estándar y vemos más o menos lo mismo. Sí, é que eso comenta Ginnas, que é un neurocientífico moi importante, sigue vivo, pero é un neurocientífico esencial do século pasado. El comenta eso para falar dun problema que hai na neurociencia e na filosofía, que é o problema porque estamos, perdón que te interrumpa, son dúas caras da mesma moneda, supoño, a neurociencia e a filosofía, porque ao final facemos preguntas de quen somos, ese tipo de cousas. Que moitas son as mesmas. Claro. Entón hai un problema que se chama o problema dos qualia, da cualidade das percepcións que temos. Por exemplo, eu podo dicir que o xersei que levas posto é vermello, pero si agora teño que contarlle o que é o vermello, a cor vermella, a un visitante extraterrestre que nunca tivera ningún tipo... Que non ten referencias ningunhas dos colores. De referencias das cores, como lle contamos o que é o vermello a alguén que nunca comprendera as cores? Iso é o problema dos qualia. Hai esa cualidade das percepcións que é moi difícil de definir. Entón, o que di Ginnas, dais esa frase, é que para falar do vermello, pois non temos ningún problema, porque máis ou menos nos poñemos de acordo. Poñémonos de acordo o que el chama esa alucinación colectiva estándar, non? Está moi graciosa esa frase, pero estamos falando de cores que ao final podía non ser moi importante, pero supoño que eso afecta a toda a percepción que temos do que é a realidade, se que existe a realidade, non? Sí, a realidade só hai como dúas realidades, non? Unha que sería a realidade real, esa que hai aí fora, e outra a construcción que facemos nas nosas mentes todos os días. É importante ter en conta que o que nos percibimos, o que calquer ser humano percibe é unha invención, a todos os niveis, non? As cores que vemos son inventadas, porque o que hai fora son distintas longitudes de onda dunha cousa que se chama radiación electromagnética. Agora mesmo aquí, entre ti e máis eu, hai tamén radiación electromagnética que non vemos. Afortunadamente, senón sería bastante complexo. Por exemplo, a da radio, as emisións de radio que poderíamos captar aquí, ou as conexións dos nosos móviles, que antes vimos que tiñan cobertura, pois están aquí, agora mesmo, os nosos móviles recibindo esa radiación electromagnética e non a vemos, porque a nosa retina
capta únicamente unha parte moi concreta do espectro visual que nos é útil. Entón, inventamos as cores, inventamos os sons. Os sons non existen fora de nós, non? Estamos utilizando agora estas vibracións do ar para comunicarnos, mas aí fora o que hai son vibracións do ar que outros animais poden utilizar para outra cousa, que comento aí no libro. Por exemplo, un morcego, normalmente temos a idea, desde o punto de vista antropocéntrico dos seres humanos, de que non ve, ou que moitos morcegos non ven porque non utilizan os ollos, utilizan unhas orellas, un sistema auditivo moi desenvolvido. Pero os morcegos, por suposto, que teñen unha visión tridimensional do mundo. E para moitas cousas ven mellor que nós. Nós nos podemos meter un golpe importante contra un cristal de vidro totalmente limpo, porque non o vemos, porque o vidro é transparente á radiación electromagnética. Mas un morcego vai por aí voando, ve un cristal de vidro limpísimo e dice, menudo cristal, non? Ou menuda parede. Menuda barreira que teño aquí. Sí, porque non é transparente as ondas de son. Falas tamén precisamente de que esas fronteiras entre os sentidos moitas veces non son tan estrictas como algúns de nós poderíamos chegar a pensar, e que incluso hai moita xente, moitos seres humanos que mezclan os sentidos. Por exemplo, xente que lle dá os colores determinados sonidos, como o da sinestesia. Sinestesia, non? Que se pode mesturar, e hai persoas que ven as palabras a cores, non? Exactamente. Asocian así. Sí, é algo relativamente común. No libro comento que todos somos realmente un pouco sinestésicos, non? Non sei se se pode enfocar Non sei se se enfoca ben, a ver se sacamos o printer, e así... Así. A ver. Vai reflexar, espera, xira un pouco... Ahora se está vendo, aí está. Ahora vexo que se está vendo. Ben, pois, todas as persoas que estén vendo isto poden decidir a que dibuixo lle chaman buba e a que dibuixo lle chaman kiki, non vou dicir cal e cal, pero é moi probable que estén de acordo co 90% dos habitantes do planeta Terra que fixeron isto. Abel está facendo de residor buba. A cal lle chamaríamos buba e kiki, pois Abel, o de produción, está de acordo co resto dos seres humanos, non? Pero, sin embargo, non hai nada... Pero polas formas redondeadas dun dos dibuixos e polas formas esquinadas do outro. Exacto, pero unha especie de sinestesia, porque estamos asociando un son con un dibuixo, non? Entón, somos, en certa medida, todos un pouco sinestésicos. Eu non sei se eso... Vamos, estamos falando dun xogo, pero xente, por exemplo, que ten un dos sentidos que non ten ese sentido, por exemplo, xente cega, pode utilizar outro dos sentidos para correxir ese problema de percepción? Sí, normalmente... Entrenar o cerebro para eso, incluso? Sí, non ten que facelo ni siquiera conscientemente, non? Normalmente, cando existe un déficit en algún dos sentidos, desenvolvense máis os outros que se utilizan para moverse polo mundo. As persoas cegas teñen unha capacidade extraordinaria para detectar os sons que van producindo o seu propio andar, e polos ecos, que unha persoa normal pois non lle facer moito caso. Polo eco, pois podemos saber o tamaño dunha sala, ou podemos incluso saber se temos unha columna grande. Un obstáculo diante para evitalo. Entón, hai persoas cegas que fan unha especie de ecolocalización, como fan os morcegos ou os golfiños, o sonar dos golfiños. Bueno, temos algún exemplo de algún xogo destes visuais para comentalo con Xurxo. Un deles é unha figura humana que seguro que moitos de vostedes terán visto porque forma parte destes xogos que cando entramos no ordenador acabamos enganchados todos a eles. Imos velo. Bueno, estamos vendo unha figura, neste caso dunha muller, unha figura feminina que está xirando. Eu estou vendo nestes momentos no sentido contrario ás agullas do reloj, estou vendo eu. Pero se nos concentramos podemos conseguir que esa figura xire no sentido contrario. Por que sucede isto? Porque aparentemente teria que ser unha cousa estable, pero efectivamente xira para un sitio ou xira para outro. Por que? Sí, este é un bo exemplo de como a percepción consciente que construímos, neste caso unha percepción visual, depende da mente que a está a percibir. Aínda que a imaxe que está vendo agora todos os televidentes é a mesma para todas as persoas, haberá persoas que vexan a esta muller xirar nun sentido e outras que vexan xirar noutro sentido. Entón, é unha demostración moi simple de que parte importante do mundo que percibimos é unha construcción, que depende de moitos factores. Hoxe morreu Margaret Thatcher, non sei se está preparada a imaxe de Margaret Thatcher que tiñamos preparada. Bueno, Margaret Thatcher, para que vexamos que a ciencia e a neurociencia tamén está de actualidade total e capaz de interpretar as cousas que acontecen no día desde outro punto de vista. Bueno, estamos vendo unha imaxe, dúas imaxes de Margaret Thatcher cara abaixo, digamos. Sí. Aparentemente, bueno, detectamos algunha diferencia, pero pouca, non? Sí, isto é un efecto extraordinario.
É curioso porque utilízase a imaxe de Margaret Thatcher nos libros de neurociencia, nos libros serios de neurociencia, entón, hoxe dace esta circunstancia de que tamén morreu Margaret Thatcher. Entón, as persoas que están, todos os que estamos vendo agora estas imaxes, pois notamos poucas diferenzas entre unha e outra. Sin embargo, son moi distintas as dúas imaxes que podemos velo se lle dá a volta á imaxe, non sei se está preparado. Increíble. Aí está, non? Que pasa? Pois que na imaxe que agora vemos á esquerda, os ollos e a boca están xirados, non? Están xirados. E isto sirve pois para amosar que o noso sistema visual ten unha... así, no desenvolvemento evolutivo, foi perfilando con moito detalle a nosa capacidade para detectar caras. É importante nos seres humanos a detección de caras, porque é importante para a nosa interacción social. Sí. Entón, somos moi sensibles á estrutura da cara. Sin embargo, somos moi sensibles a unha estrutura da cara posta dereita, posta normal. Se lle damos a volta, xa perdemos a completamente capacidade para discernir. esa sensibilidade. É moi chamativa, porque moi realmente, se podemos ir ao principio outra vez e ver outra vez as imaxes xiradas, efectivamente, desta forma non parece que a cousa sexa tan terrible como sucede cando xiramos as imaxes. Por favor. Bueno, pois efectivamente, estará Margaret Thatcher, como vemos, xogos visuais tamén que teñen que ver ca actualidade. Bueno, acordeime dunha película, lendo o libro, creo que era a segunda parte do Silencio dos Cordeiros, do Silencio dos Años. Hai unha escena nesa película que está Ray Liotta, creo que é, ca tapa do cerebro, ca tapa do cráneo levantado, e está Aníbal Lecter comendo, sacándolle cachiños de cerebro e facéndoos a plancha. Bueno, non exactamente así o experimento do que falas, pero de algo parecido, sí que falas, non? Dun experimento que se celebrou no século pasado, non? Wilder Penfield, creo que foi, non? Sí, Penfield. Sí, estos foron uns dos primeiros experimentos que se fixeron para tratar de comprender como está organizado a corteza cerebral, non? A parte superficial do cerebro, esa que todos coñecemos que ten así tantas reviravoltas, non? Sí. Entón, o que facían era aproveitar que había que abrir unha parte do cráneo a algunha persoa que se iba a operar por outra razón, porque nunha persoa non se deixa normalmente que se lle abra o cráneo. Entón, se aproveitaba para facer un experimento moi simple que consistía en estimular con unha pequena corriente eléctrica moi pouco intensa, poden estimularse as neuronas, porque como funcionan con electricidade, pode facerse un estímulo que se pareza algo ao real. Entón, se iban tocando distintas partes do seu cerebro, e se lle preguntaba a esa persoa que sentía. Ou tamén se lle podía, se se lle tocaba unha parte do cerebro que estaba encargado de mover músculos, pois automáticamente movía unha parte do corpo. Entón, esos son experimentos que permitiron comprender como as neuronas están situadas con unha organización, formando mapas, non? É o que agora se utiliza moito, esa estrutura. Entón, temos un mapa da superficie do corpo en pequeno, pois nunha parte da nosa corteza. Temos como un pequeno ser humano aí posto, as neuronas, non? Eso se chama homúnculo. En concreto, homúnculo somatosensorial. O homúnculo fai referencia a eso que é como unha persona pequeniña, non? Sí. E isto é o que, digamos, determina que podamos facer as cousas e que están todas aquí programadas, basicamente. Sí, bueno, determina que as neuronas se organicen entre sí, porque non están postas así de calquera maneira, non? Se organizan así en mapas. Incluso non só as neuronas do sistema somatosensorial, do tacto, senón as neuronas do sistema visual tamén están organizadas nun mapa visual, e as neuronas do sistema auditivo están organizadas nun mapa auditivo que se chama mapa tonotópico. Os distintos tonos pois están organizados en neuronas de xeito consecutivo. E que posibilidades, supoño que a medida que se vai coñecendo mellor como funciona o cerebro, bueno, unha das cousas que supoño que ten moita xente como objetivo é resolver problemas asociados a enfermedades do cerebro, quero dicir, problemas de mobilidade, por exemplo. Poderá chegar un momento en el que xente que ten problemas de mobilidade porque se resolvan como consecuencia dese coñecemento que temos? Ese é un dos obxectivos principais, comprender como se poden solucionar enfermedades que sexan neurodegenerativas neste caso. Desde logo, hai enfermedades que se deben á morte así consecutiva de neuronas, como por exemplo o Parkinson ou o Alzheimer, que dá lugar non a problemas de mobilidade, sino de memoria. De memoria. O Alzheimer pasa algo que moitas persoas pois o coñecen así moi de preto, porque perdese a memoria e termina por perderse a identidade persoal, porque a identidade está almacenada nas conexións. Na enfermedade de Alzheimer, que é unha enfermedade tamén moi común, van morrendo pouco a pouco neuronas moi concretas, nunha zona moi concreta do encéfalo. Entón, claro,
Na medida en que se comprenda cal é a razón de que esas neuronas morran, pois poderánse buscar estrategias. Iso é un dos campos de investigación pois que está máis activo nestes momentos. Moi activo. O que acontece é que as terapias que hai agora son terapias paliativas, son terapias que únicamente tratan de reproducir un pouco a actividade química que habería coas neuronas normais, non? Tratan de poñer aí os produtos que verten esas neuronas que morren. Sí, porque estamos vendo estes días, perdona que te interrumpa, no caso do Parkinson, que creo que esta semana, o vindeiro xoves, creo que é o día mundial contra o Parkinson, o caso dunha persoa aquí de Galicia que ten unha serie de sensores na cabeza para tratar de paliar os efectos negativos do Parkinson, que supoño que son impulsos eléctricos tamén, non? Sí, exactamente, sí. Claro, esta é unha das terapias que se utilizan e que ten unha... que funciona bastante ben, pero que non se sabe por que funciona, non sabe como é o proceso. Consiste en introducir electrodos, bueno, os electrodos son unhas sondas que dan unhas pequenas descargas eléctricas de alta frecuencia e que de algún xeito perturban a actividade eléctrica normal dunha zona do encéfalo. Esa perturbación, de algún xeito, permite que o movimento se realice mellor. E funciona e non sabedes por qué. Funciona e non sabe por qué. A medicina é unha combinación de ciencia sólida experimental e de proba e erro. Proba e erro, entón, neste caso, vese que funciona e pouco a pouco se irá coñecendo cal é a razón. En canto se coñeza, pois será posible producir terapias mellores. Bueno, hai un hemisferio dun lado e un hemisferio de outro, entre outras cousas, eso condiciona o feito de que haxa persoas zurdas e persoas diestras. Por que hai persoas, sobre todo diestras? Por que? Sí, é unha pregunta interesante, non? Porque resulta que temos dous hemisferios, pero non son unha imaxe especular o un do outro, non teñen exactamente as mesmas funcións, según sabemos agora. Resulta que hai un certo desequilibrio e a parte esquerda, a nosa parte esquerda, é a que na maior parte das persoas se encarga de elaborar o que sería movimentos precisos. Se queremos facer un movimento con moita precisión... Pois a parte cuadriculada do cerebro, digamos. A parte cuadriculada, exactamente, normalmente o leva á esquerda. E a parte máis artística ou máis de divagar, o levaría a parte dereita. Os músculos da parte dereita do corpo están controlados polo cerebro esquerdo e os músculos da parte esquerda do corpo están controlados polo cerebro dereito. De tal maneira que, se unha persoa quere escribir en calquera cultura, en calquera época da humanidade, ata onde sabemos, se quere facer algo con moita precisión, automáticamente vai a tomar o control o hemisferio esquerdo, é dicir, o que move a parte dereita do corpo. Entón, o feito de escribir, de que a maior parte das persoas sexan diestras para escribir ou para facer outras tarefas así de precisión, débese a que este é o hemisferio que toma o control. Pero claro, non é algo que sexa así igual en todos os seres humanos. Hai un 10% máis ou menos, non? Sí, un 8-10%. De esquerdeiros. Sí. Supose que son persoas distintas tamén, que igual que se manifesta o seu cerebro dunha forma diferente, poden ser diferentes noutras cousas tamén, ter unhas capacidades distintas para algunhas cousas. Esas son hipóteses, non se sabe realmente, pero unha das hipóteses é que as persoas que son zurdas, polo feito de ter un diálogo distinto entre os dous hemisferios, parece que poden ter unha maior tendencia a ter máis habilidades artísticas, pero non está comprobado. Hai unha discusión tamén, falando deso, que os cerebros das mulleres e o cerebro dos homes, e tamén se fala das diferentes habilidades que ao parecer poderían ter. Iso tamén entra dentro da especulación ou non? Son distintos, non podría ser de outra maneira. O que sería unha noticia científica así moi explosiva sería que fosen iguales, porque unha das partes ou dos procesos importantes no noso desenvolvemento é o control hormonal. As hormonas, cando se está construindo un corpo humano, teñen unha importancia extraordinaria en como se van encaixando distintos sistemas. E as hormonas afectan ao sistema nervioso, ao desenvolvemento do sistema nervioso. E as hormonas e as concentracións de hormonas que temos os dous sexos son distintas, en distintos momentos, ademais. Entón, esa é unha das ideas ou das liñas de investigación que se teñen estudado para comprender por que ou como se construen cerebros distintos, pero sí, son distintos, claro. Pero do que se ten por certo, digamos, para non entrar nese terreno tan abonado da especulación, en que son distintos? Do que se sabe, en que son distintos? O cerebro do home e o cerebro da muller? Hai distintas rexións que teñen distintas neuronas, non? Ou distintas concentracións de neuronas. Pero para relacionalo, por exemplo, co que estábamos falando antes, un exemplo moi claro, a conexión entre o hemisferio esquerdo e o hemisferio dereito
realízase por distintas vías, pero principalmente pola mellor ou pola maior autopista que temos os seres humanos no encéfalo, que se chama corpo calloso. O corpo calloso é unha conexión de 200 millóns de fibras, axóns chamas. 200 millóns de fibras. De 200 millóns de axóns, chámanse axóns as prolongacións das neuronas. Un cilindro ese, non? Sí, exactamente. Mira. Sí, que pasan dun hemisferio ao outro. Pois, de promedio, as mulleres teñen un corpo calloso maior que os homes. Eso quere decir que probablemente as mulleres teñades unha capacidade maior de interacción entre os dous hemisferios e iso dá lugar, pois non sei a que, non? Pero esa é unha das diferenzas que están clarísimas. Falamos de memoria tamén, porque supoño que parte do que somos a memoria. E hai cousas moi interesantes que a memoria. Falaba antes dunha película e recordei outra lendo o libro que Memento, unha película moi chula na que o protagonista non ten memoria a longo plazo, ten unha memoria de segundos nada máis. Isto non forma parte da fabulación dun director de cine, sino que sucede, non? Pode suceder. En este caso se fala dun home, Henry Molaison, non sei se o digo ben, que demostrou que isto pode acontecer como consecuencia de un incidente que tivo nun momento determinado. Que pasou con este home? Si, a Henry Molaison, pois, tiveron que estirparlle a comezos do século pasado unha parte que se chama hipocampo. Ata ese momento, pois, non se sabía moi ben en que... Para que valía aquilo que estaba ali. Do hipocampo, podería ter algunha relación coa memoria, pero cando a Henry Molaison lle estirparon os dous hipocampos, porque está nos dous hemisferios, resulta que deixou de producir novas memorias. Quedou anclado nese momento. Sí, recordaba perfectamente a súa vida anterior, pero tiña unha amnesia anterógrada, non podía formar novas memorias, de maneira que, si, por exemplo, agora entrase por aquí Henry Molaison, que faleceu hai uns anos, pero cando iba a ver ao seu médico, pois de xeito continuado, se estaban presentando continuamente, porque non lembraba o médico, non? Non lembraba porque o médico salía, entraba e xa volvía a ser unha persoa nova. Que tal, son fulanito, que tal? Claro, eso é bastante... E como se vive sin memoria? É posible vivir sin memoria? Porque, claro, estamos falando de coñecer, de saudar a alguén, pero supoño que isto afecta a toda a vida. Tes que ter unha memoria permanente para poder vivir, supoño, non? Sí. Pois é moi complicado saber como se vive sin memoria, pero para os nosos televidentes que estén aí, hai unha persoa agora mesmo que, se non me confundo, sigue viva, e que é unha das poucas persoas que se coñece que teñen este tipo de problema, que ten unha memoria de 7 segundos. O entrevistan e fala, é un documental que, non sei, podedes buscar na rede. Ese documental está en YouTube e debe de ser así, a persoa coa memoria de 7 segundos ou algo así. É un antigo director de orquesta, bastante coñecido no seu tempo, que tivo un problema, non sei se foi un derrame, non lembro moi ben cal foi ese problema, pero quedou sin memoria, sin poder formar novas memorias, e agora mesmo é unha persoa que non recoñece a súa muller. A súa muller, precisamente, é unha das poucas persoas que sí que ten unha certa reminiscencia, non? Este é que tampouco recorda o anterior. Pero dá entrevistas, dices? O sea, é capaz de manter unha conversa? Fixeron un documental sobre el. Entón, se alguén quere facerse unha idea do que é vivir sen memoria, pode mellor... Como se chama? Sí. Non lembro como se chama, pero buscando na rede é El hombre con memoria de 7 segundos, pode ser? Vai aparecer seguro na rede, buscando así. Vale, pois me están dicindo que sí, que o home con memoria de 7 segundos xa aparece esta increíble historia. Me escapo desta pregunta porque realmente é complicadísimo poñerse na mente dunha persoa así. Pode a xente imaginarse como pode ser. Pero falamos de memoria, sí que é certo que hai moita xente, ti podes falar con alguén que che di, pois eu non lembro nada de cando era cativo, e outro que che di, eu teño unha memoria estupenda, lembro cando estaba na cuna incluso. Isto é posible, lembrar cousas de cando tiñamos 8 meses, por exemplo? É imposible. Non, bueno, é imposible, non sei, é unha palabra que en ciencia non se soube utilizar moito. Utilizar. Pero cando temos 8 meses estamos aínda construindo a arquitectura das conexións neuronais. Para que exista memoria, ten que existir unha certa solidez na arquitectura de neuronas. E precisamente por eso, porque esa arquitectura se mantén no tempo, mañá cando nos despertemos volveremos a ser a mesma persoa e teremos esta memoria autobiográfica que se chama. Pero esta arquitectura do encéfalo non se solidifica, por decirlo así. Non é que quede sólida, logo hai plástica, pero ata que temos 3-4 anos. De tal maneira que a inmensa maioría das persoas teñen os seus primeiros recordos de cando tiñan 3-4 anos, porque antes non estaba a arquitectura feita. E aquí pasan dúas cousas. Se solidifica a historia e empezamos a falar. Parece ser que a linguaxe é importante
o de ter símbolos para xudicarlle as cousas que nos rodean para que se asenten na memoria e ter unha estructura organizada. Entón, as persoas que din que recordan cousas de cando tiñan un ano, é moi probable que sexan cousas que llas contaron e que agora pensen que... Ou fotografías ou vídeos que foron vendo e que foron construindo recordos a partir disso, Exactamente. supoño, non? E que agora pensan que recordan, e isto nos leva a outra cosa moi interesante, é que é prácticamente imposible, aí sí que podo utilizar o de imposible, en moitas veces saber se algo aconteceu realmente ou é unha memoria inventada, porque a memoria está aí. E de feito dase o paradoxo de que as memorias que mellor se conservan son as que non accedemos a elas, porque cada vez que accedemos a unha memoria, en certa maneira, estamos perturbando, cambiando. Bueno, quero compartir con Xurxo un son, bueno, que él nos vai decir de que vai este son, porque é un son que sacamos dunha charla de Xurxo Mariño en TED, en concreto TED Galicia. Este é o sonido. Parecen as interferencias dun aparato de radio, pero creo que é algo moito máis chulo. Que é isto? Eso é unha neurona falando, non? Increíble. Sí. Pero falan así as neuronas? Sí, O sea, esa é o código Morse que decíamos antes ao comezo, é o código que emite unha neurona. Realmente son descargas eléctricas. As descargas eléctricas pois son movementos de ións dentro das neuronas, pero cando se mide no laboratorio, pois nos as vemos ou as reconstruímos cos nosos aparatos como unha serie de picos que suben e baixan. Esos picos, cando estamos no laboratorio, os pasamos por un amplificador de audio, porque se o pasamos por este amplificador, escoitamos este son, entón nos axuda a orientarnos. Non temos que estar continuamente mirando para o osciloscopio. Terminamos, en algúns casos, identificando en que lugar do sistema nervioso estamos polo son que producen as neuronas, porque distintas neuronas de distintas rexións do encéfalo cantan de maneira distinta, non? Por decirlo así. Increíble. Bueno, o soño, estamos rematando xa, pero non quería deixar de falar do soño, porque para que vale? Por que soñamos? Por que temos que adicar tantas horas de cada día a esa desconexión, que non sei se sabe exactamente como funciona e para que funciona, Xurxo. Claro, rematas con unha pregunta moi difícil para deixar a cousa ben alta, non? Que a xente non se sabe. Parece rechamante que a neurociencia, despois de tanto tempo aí investigando, non saiba para que sirve algo que todos facemos todos os días e que resulta que é vital. Non podemos estar moito tempo sin dormir porque... Morremos, non? Morremos. Non sei se hai seres humanos que se lle fixera esta tortura e deixalos morrer, pero cando se proba con ratas morren realmente antes de sono que de fame. Sin comer, claro. Porque desestructúrase completamente o funcionamento e as conexións entre distintas rexións do encéfalo e empeza a delirarse, empeza a facerse, pois, hai un desequilibrio químico realmente e realmente non coñezo ningún caso de que se morrera por eso, pero, claro, cal é entón a razón de que precisemos desconectar durante unhas cuantas horas ao longo de cada ciclo diario? Pois non se sabe, hai varias hipóteses. Pois para aforrar enerxía ou para recompoñer as proteínas do corpo, porque as proteínas están construíndose e deconstruíndose continuamente, pero a teoría que máis se manexa, ou unha das que ten máis posibilidades de rematar sendo parte de verdade, é que é importante para asentar a memoria. As memorias que formamos durante o día aséntanse millor cando pasan por un proceso de sono. Entón, despois de unhas cantas horas de dormir, as memorias quedan en certa medida máis asentadas. Esa sería unha das explicacións que se poden dar. Sí, remata. Pero na ciencia, na neurociencia actual, hai científicos que rexeitan por completo esta hipótese. Din que cal teñen? E din que pode ser, pois, como dicía antes, un mecanismo de aforro enerxético ou de reorganización de moléculas ou incluso pois un resultado do proceso evolutivo de que se durme para quedar durante unhas horas a refuxo dos nosos enemigos. Porque dormimos todos os seres vivos ou non? Non. Bueno, dormir é difícil definir o que é dormir. Entón, hai unha definición como que é un proceso no cal se está nun período dunha actividade modificada, inconsciente, que é facilmente recuperable, non? Que iso diferencia de outros procesos como o coma ou o estado vegetativo. Pero
Non, hai animais que realmente non teñen un proceso así de desconexión como o noso, non? Hai moitísimos animais que probablemente non o teñen, pero hai outra cosa importantísima, é que o sono está estudiado en pouquísimos animais. Realmente hai millóns de especies por aí que nunca se mirou que pasa con eles. Que pasa con eles? O sea, moitísimo traballo por diante, tedes aínda. Bueno, Suso non solamente fala destas cousas tan interesantes, se sabe tantísimas cousas do cerebro, sino que tamén participa nunha cousa que se chama discurshow. Que é o discurso, Xurxo? Eso, é un discurso, é un show. É un show. Sí, é unha combinación de charla, é unha charla que se pode dar, unha charla de divulgación para todos os públicos que trata de, con esa charla, pues tratamos de transmitir conceptos básicos do que sexa, do que decidamos que é a charla. E digo tratamos e decidamos porque esa charla en concreto dou en compañía dun actor, de Vicente de Souza, en este caso. Entón, non é unha charla. Entón, xa lle cambiamos o nome, porque é unha charla teatralizada no sentido de que se en algún momento pois teño que falar de, por exemplo, dunha persoa, pois en vez de poñer a foto desa persoa, aparece esa persoa en carne e oso, non? Está o actor pois dramatizando eso ou dramatizando pero cousas relacionadas ca ciencia, en calquer caso, todo o que falades, non? Ca ciencia con moito humor, porque se pode explicar, bueno, conceptos científicos sofisticados dunha forma que a xente a comprenda, que incluso os cativos comprendan de que estamos falando. Claro, claro. Toda a ciencia debería de poder explicarse así. E por que non se fai? Unha cousa, pois porque ao mellor exixe un esforzo importante de traducción. De traducción. Unha cousa é que exista un aparataxe matemático detrás para demostrar que se chega a unha conclusión ou que os procesos de experimentación sexan moi complexos. Pero as cuestións que resolve a ciencia son simples, porque a ciencia consiste simplemente en tratar de comprender como é o mundo que nos rodea e consiste precisamente en buscar a simplicidade na complexidade en principio que vemos, non? Por exemplo, este bolígrafo, pois, pode parecer moi complexo, que teña aí unha estructura máis ou menos complicada, pero está formado por átomos. Entón, cando se observa a súa estructura íntima, que é o que busca a ciencia, vemos que é algo pois fermoso e elegante e simple. Bueno, explicación, supoño, moitas para nenos, non? Que non sei se son os que deberían, bueno, pois, recibir este tipo de explicacións da forma da que estás falando. Desde logo, son os que máis neuronas teñen, non? Porque ainda non se lle morreron as mismas que se nos morreron a nós. Sí. E son os que fan as mellores preguntas. Efectivamente, vache preguntar, como adoita ser a reacción dos nenos cando lle explicas cousas, por exemplo, do cerebro, da percepción? Fan preguntas que non fan nin outros públicos, nin na universidade, siquera, non? Porque non se cortan nada, non teñen medo de meter a pata, e non meten a pata, senón que fan preguntas moitas veces que non se nos ocurriron a nós. Lembras algunha así chamativa? Cheas de imaginación. Ahora mismo así, aquí, nesta situación, un pequeno atraco. Pois non me dou conta, a ver, se me lembra alguna... Vamos ter que ir con Xurxo a unha destas charlas, gravar os cativos e despois compartilo con vostedes. Sí, non me dou conta ahora de Bueno, xa para rematar, por que nós? Por que estamos falando ti máis eu nestes momentos? Por que o noso cerebro aparentemente o máis sofisticado dos que, bueno, dos seres vivos cos que compartimos este sitio que se chama a Terra, en que momento empezamos a ser o que somos? Hai un cambio importante que nos diferencia, unha característica que nos diferencia de todos os seres vivos, que é que estamos facendo isto, non? Falar. Que temos linguaxe. Esta capacidade tan extraordinaria de compartir información parece que foi importantísima para que se fose complicando esta máquina e terminase sendo que é agora. E isto aconteceu, pois, entre hai 60.000 e 100.000 anos, cando xa realmente existía algo que se chamaba Homo sapiens. Sí. Non saben moi ben cales foron os procesos concretos e específicos, pero a idea é que somos tan complexos e temos esta capacidade de abstracción tan grande e podemos reflexionar sobre a nosa propia existencia porque temos unha linguaxe. Bueno, pois con eso nos quedamos. E se temos dúas linguaxes ou tres, moitísimo millor. Xurxo Mariño, de verdade, noraboa por este traballo, por este libro, Neurociencia para Julia, interesantísimo, moi recomendable, aparte un éxito, porque xa me estabas contando que esgotouse a primeira edición, está de saca a segunda, ou sexa que as ventas van ben, o cal tamén agradecer nestes tempos. Noraboa, de verdade, por ese traballo de traducción de conceptos tan, bueno, aparentemente complicados, pero que forman parte do que somos, e a seguir adiante. Graciñas. Graciñas. Bueno, vamos a hacer unha pequeñita pausa para hablar otras cosas de Margaret Thatcher y de esa percepción visual tan curiosa que acabamos de compartir con Xurxo Mariño, pero antes les dejo con unas poquitas de tendencias de ropa en este caso. Hasta ahora.